Concienciar a cidadanía da importancia de consumir no comercio local. Este é o obxectivo final de Mercanogrove, unha campaña que naceu da iniciativa de Todo Grove e a que rapidamente se sumaron outros colectivos do municipio e o propio concello. Buscamos o compromiso dos veciños e veciñas para favorecer de alguna maneira tamén a economía local. Teñen que concienciarse de que consumindo aquí no Grove vai a ser mellor para todos. Como é frecuente nestes tempos, Mercanogrove convértese nun hashtag co que promocionar de xeito conxunto ou individualizado o comercio local a través das redes sociais. Dun espacio común donde todos os que teñen algo que ofrecer, toda a actividade económica local que teñen algo que ofrecer, se unen a través deste, digamos, hashtag, como se chama ahora, Mercanogrove, e basicamente darse a coñecer ou dar unha proposta a todos os veciños e veciñas do Grove de concienciación, de decir, estamos aquí, conta con nós porque isto é importante, non? En Groves, o colectivo Grove Makers e a Praza de Abastos xa se sumaron a esta campaña para recordar a súa veciñanza a importancia de apoiar o comercio de proximidade. Con esta pandemia que estamos sufrindo, pois o comercio sufre moito. Entonces todos estes apoios son benvidos. E máis sabendo que temos que fidelizar a que a xente compre no pueblo, porque o turismo posiblemente vai nos a fallar tamén esta campaña. Todos salimos favorecidos, porque se o comercio gana, nós tamén gañamos, o sea que independientemente de que teñamos tenda física ou non, é bo para todos. O Concello complementará esta campaña con outras iniciativas, entre elas un marketplace con todo o produto local para facilitar a venda online.